A todas e a todos, benvidos a esta roda de prensa. Hoxe me están aquí a acompañar na miña dereita Pilar Astrai, presidenta da Asociación de Traxe Galego, e Rosa López, vicepresidenta da asociación. Hoxe queremos, neste caso, dar conta dun dos días máis tradicionais e queridos destas festas do Apóstolo, que é o día do traxe, non? Que este ano vaise celebrar o martes 27 de xullo. Lamentablemente, igual que o ano 21, a pandemia vai impedir que se faga ese habitual desfile, pero ainda así será un día moi vistoso para celebrar, para reivindicar o traxe galego. Haberá pasarrúas, misa solene, recepción no Concello, certame de traxes, exhibición e un desfile adaptado ás circunstancias no que só participarán neste caso os asistentes ao certame. Eu, sin máis, voulle pasar neste caso a palabra a Pilar e máis a Rosa, que nos van a contar máis polo miúdo, con máis de detalles, en si esa xornada do martes. Bo día. Moitas gracias por o apoio, como sempre, do Concello a nosa asociación, e estamos contentos, a pesar da pandemia, por poder celebrar este día, que non podía faltar o Día do Traxe nas festas do Apóstolo. Este ano a normativa actual en materia pola pandemia non permite organizar o tradicional desfile, como todos os anos, pero no seu lugar decideuse organizar 2 grupos de pasarrúas, os cales están permitidos un número de sobre 15 personas, e vamos a facelo de 2 localizacións distintas, facendo 2 percorridos diferentes. Acompañarán nos 2 grupos de gaiteiros, e este ano non pode abrirse ao público, por tal motivo a participación dos pasarrúas e debido á circunstancia, tan só participarán os socios da Asociación do Traxe Galego, respetando o aforo recomendado con un máximo de 15 personas en cada grupo. É importante, precisamos a colaboración de todos máis que nunca. É obrigatorio o uso da máscara, deberemos de manter a distancia de seguridade recomendada a todos os socios. O itinerario do grupo 1 é a concentración ás 11:30 na Alameda, sairá ás 12 pola Porta Faxeira, Rua do Vilar, Praza de Platerías, Rúa da Conga, Praza de Feixó, Preguntoiro, e chegada á Praza de Cervantes, onde faremos unha parada antes de entrar na iglesia, en Sampaio de Antealtares. O segundo grupo, a concentración será tamén ás 11:30 en Cervantes, a saída será ás 12 pola Rúa do Preguntoiro, Calderería, Orfas, Rúa Nova, e chegada á Praza da Quintana, este é o grupo 2, aquí está mal, a Rúa Nova, e chegada á Praza de Cervantes, onde faremos unha parada e aí xuntámonos os 2 grupos, sempre mantendo as medidas de seguridade, e iremos á misa, a xente que queira acudir, con un aforo limitado dentro da iglesia, a 1. Logo, cando salgamos da misa, faremos a foto de rigor de todos os anos, de todos os socios que participan na escalinata da Quintana, e logo faremos a recepción do Concello con un aforo limitado tamén, onde só participará un grupiño pequeno da xunta directiva. Aí será a recepción das autoridades. O certamen da tarde dos traxes tradicionais. Na xornada da tarde celebrarase o tradicional certamen de traxes tradicionais no Museo do Pobo Galego, nos que os participantes concentraránse entre as 16 e as 16:30 para ser avaliados por un xurado. O desfile desde Bonaval á Praza da Quintana este ano estará reservado e participarán solo exclusivamente os participantes no certamen, acompañados dun grupiño pequeno de gaiteiros, e sairá ás 7:30 da tarde do Museo do Pobo Galego ata a Praza da Quintana. A exhibición dos traxes na Praza da Quintana será aproximadamente sobre as 20 horas e terá lugar a exhibición de traxes, a entrega de premios do certamen na Quintana. Os presentadores introducirán o acto, presentarán a todos os participantes no certamen e irán desfilando a medida que sexan chamados por orden de chegada e por número. En cada paso describirán cada traxe. Os presentadores darán lectura á acta do xurado
do certamen e irán chamando aos premiados e as autoridades que procederán á entrega de premios. De seguido procederase á entrega de galardóns anuais da ATG ás persoas e institucións que se teñen destacado polo seu labor na promoción e difusión das nosas vestimentas tradicionais nomeados como socios de honra. Ao remate do acto soará o himno galego coa actuación do grupo de gaiteiros para cerrar a celebración. Quero reseñar que, aínda que só están autorizadas eses dous pasarrúas e organizados, que si nos gustaría, desde a asociación, facer un chamamento, e sabemos que vai haber xente de fora, que aínda que non vayan nese grupo, nestes pasarrúas, en calquera deles, que sí que van a vir vestidos co traxe, e o que sí nos gustaría é que a xente ese día que poña o traxe, porque é o día do traxe, e que salga á rúa vestida co traxe, que leven os nenos, as persoas maiores, a xente xoven, eso, sempre mantendo as medidas de seguridade e que sí que poden poñer o traxe porque é o propio día de vestilo. E iso creo que deberemos de telo en conta e que a xente saia a tomar un café, a dar unha volta, a dar un paseo, durante todo o día, hasta as 9 da noite que remata isto e todo o día. O sea que creo que deberíamos de vestir o traxe porque é o día do traxe. Nada, pola nosa banda, darlle as gracias, darlle gracias e agradecer ese traballo que están a desenvolver, neste caso a Asociación do Traxe Galego, aquí representadas por Pilar e Rosa, ainda que hai moita xente máis que está e que traballa moi arreo, neste caso, para a recuperación de algo tan noso como o traxe, e que sería o que dicía Pilar, que se poda compartir ese traballo feito e obviamente a participación cidadá, xa que o Día de Traxe Galego é un xeito de darlle colorido e máis festa, neste caso a ese día que é o propio día do traxe galego. Sí, sabemos que os nosos socios están un poquinho apenados polo sentido de que non podemos facer ese tradicional desfile que facíamos todos os anos, onde enchíamos as rúas e tal, pero sí sabemos que os nosos socios van a poñer o traxe, van a estar pola rúa, porque traballamos durante todo o ano para ese día levar as nosas mellores galas. Entón, pensamos que vai a ser un día lucido. Temos que ser optimistas e este sexa o último ano que haxa que facer isto con esta serie de restriccións, que o galla que o vindeiro ano todos libres á rúa, que podemos participar con maior algarabía, maior festa e podemos disfrutar moito máis. Por iso temos que lanzar tamén ese mensaxe de optimismo e tamén ese mensaxe, neste caso, sobre todo a xente moza, que este con esa moderación, que o que non podan celebrar agora van ter moitos anos, por sorte, para poderlo celebrar con plena liberdade. E sobre todo eso, sempre o decimos, e por parte da administración non nos cansamos de dicilo, que teñen que, neste caso, estes comportamentos que sexan o maior aceitados polo seu ben e tamén polo ben, neste caso, dos familiares e da xente que o está a rodear. Eso. Bueno, teño un par de preguntiñas para o concelleiro sobre outro asunto, nos podo facer agora. Si podo respostarche, a ver. Bueno, antes foi o primeiro ciclo dos concertos de Perseidas, non sei se desenvolveuse con completa normalidade, se houve algún problema. Sí, a verdade é que sí, que é algo que a nós o que é a organización non é algo noso, pero sí o que é neste caso as entradas, saídas na rúa, e realmente todo funcionou ben. Houve algunhas queixas por esa falta de luz na Rúa das Estrelas, algo que tentaremos de solucionar ao longo do día de hoxe, sobre todo, ademais, está prevista que haxa máis xente, despois hasta houve pouca xente, neste caso, nos autobuses, e ainda falando agora con alguén que forma parte de organización, a verdade é que todo estuvo moi tranquilo e que funcionou con plena normalidade. O calla que estos días que veñen tal, siga todo igual, porque en sí, tal como está organizado, ca distancia, con todo, a verdade é que é un ámbito onde se pode estar
cómodo, e o gallá, pois mira, non pase nada, sobre todo para un xeito de que realmente se podan facer cousas de cultura, cousas de festas, sempre con un control e cunha prevención. Bueno, a partir dos acordos das novas restriccións, non sei se de cara aos concertos do Apóstol e de reducir os aforos ou poñer novas medidas ou se tedes pensado levar a cabo. Nos fomos, sí, como quen di, previsores, non? Tiñamos pois, uns aforos bastante limitados, inda que con estas novas medidas nós estamos totalmente pois, amparados e cubertos, non? Nos, o que dicíamos sempre, xa timos uns plans de prevención, contingencia importante, sobre todo para a retirada das invitacións, para que houbera ese control, o mismo que fixemos o ano pasado, que funcionou realmente ben, e agardemos pois, que ao longo destas festas que comenzan, como ben sabedes, o martes, pois todo siga na mesma liña e que todo saia o mellor posible. Por iso, xa os aforos xa os dixemos, non? Quintana sobre 700 persoas, 200 persoas en galeras, estábamos a falar de 200 persoas tamén, me parece que era en Mazarelos, e 150 na Alameda, non? Teño entendido que estaba prevista unha reunión para valorar a repercusión en Santiago da decisión do Tribunal Constitucional sobre o estado de alarma. Ese producido ese encontro, teñen unha estimación das denuncias que se poderían ver afectadas ou ocurridas en Santiago? Non temos sí que tivemos ese encontro, porque como sabedes, sempre a primeira hora da mañán nos xuntamos neste caso alcalde, policía e máis eu, non? Sí que estivemos falando, comentando o tema, queremos esperar a que realmente salga esa sentencia para realmente valorala, realmente cal é o seu ámbito de aplicación, a que tipo en sí de sancións, porque o mellor non vai aplicada a sancións por mascarilla, si vai máis por temas de confinamento. Entón, se é así por temas de confinamento, a verdade é que nese período a cidade confinouse, foron casos moi puntuais realmente que a xente non respetou o confinamento. Por iso temos que agardar un pouquiño realmente a ler esa sentenza, a ver a que ámbito en si vai, e a partir de aí, pois, obviamente, o que xa se dixo, non? Temos que acatar, obviamente, pois, o que a xustiza neste caso di. Vale, moi bien. Moitas gracias.